Allahu Akbar. O novo ataque israelí produces en un momento en que, segundo todas as fontes, as forzas armadas sirias estarían a recuperar o control de importantes áreas anteriormente dominadas por os grupos favorables ao golpe de Estado ou ajuda encuberta do propio Israel, dos Estados Unidos e da Unión Europea. Ademais, pon as claras como a guerra en Siria non pode explicarse únicamente por cuestións internas, sino que se trata dunha agresión instigada, fomentada e apoiada logísticamente desde o exterior, armando a oposición e pretendendo ocultar o papel dos Estados Unidos, de Israel, de Arabia Saudita, de Qatar, de Turquía e de algúns países da Unión Europea, particularmente a França e o Reino Unido, cuxos intereses na región distan claramente de seren o povo sirio. Así o fixeron anteriormente en Libia, disfrazando imperialismo de guerra civil para non teren enfrente a oposición da opinión pública que sufriron coas guerras do Irak e do Afganistán. Rematada a guerra e arrasada a Libia, o foco mediático necesario para justificar a intervención desapareceu e o petróleo flúe hoxe cara a Occidente sen atrancos. Teñamos claro máis que nunca que o obxectivo de Siria, que o obxectivo en Siria, non é diferente do obxectivo nestes países, dobregar e destruir un Estado que non rematou de entrar nunca no xogo estratégico do imperialismo na zona. Os homens que lutam para derrubar o regime de Bashar al-Assad terão utilizado gás sarin no conflito sírio. Pelo menos é o que revela uma investigação das Nações Unidas. We collect some witness testimony. Recolhemos testemunhos que apontam para o uso de armas químicas, em particular de gás sarin. De acordo com a nossa investigação, estas armas foram utilizadas pelos rebeldes sírios. What appear on to our investigation that was used by the opponents, by the rebels. O governo sionista de Israel retrata-se máis unha vez como a principal ameaza para a paz na región, non só polo seu ataque sobre Damasco, como tamén pola súa ocupación criminal da Palestina, dos montes do Golán sirios e das libanesas quintas de Sebá, e polas súas reiteradas agresións contra as propias Palestina, Líbano, Irak e agora Siria. Por todo isto, desde Mar de Lumes, Comité Galego de Solidaridade Internacionalista, expresamos a nosa solidariedade co agredido povo sirio. Condenamos o ataque de Israel sobre Damasco por se tratar de unha forma particularmente cruel e irresponsable de excedencia externa e exigimos: primeiro, o fin das accións de agresión imperialista levadas a cabo por Israel, Estados Unidos, a Unión Europea e os seus aliados estratégicos na zona, de Jordania ou Qatar a Arabia Saudita. Segundo, o fin das sancións internacionais contra Siria e a procura dunha saída negociada sen tutelaxe imperialista que conte con todos os axentes en conflito, incluindo tamén o esquecido povo curdo. Terceiro, o fin dos acordos de cooperación cultural e económica con Israel por parte do Estado español e notadamente na Galiza os levados adiante por diversos concellos. Non a guerra, faremos a agresión imperialista contra Siria. Hoy